Ola, bo día, son Olga Vaz e da man do Festival Atlántica quero vos contar un conto. Isto máis que un conto é algo que lle aconteceu ao meu avó. O meu avó vivía ali en Carril e, bueno, el chamabanlle Caoba porque mercara un abrigo que era cor caoba e entón puseronlle como un título, Caoba, non? En vez do seu nome, e así a toda a familia. Éramos os Caobas, bueno, eu daquela era pequena, entón era Caobiña. Bueno, a cousa foi que o meu avó que adicábase a coller ostras e íballe moi ben, porque tiña pois, un posto no mercado, pero tamén exportaba ao País Vasco, e, bueno, ben, iba todo ben. Era un home moi feliz, moi alegre, moi querido, e unha destas veces que el ia a traballar aí como todo o mundo, con moita alegría, bueno, os que ían con moita alegría, el sí, bueno, collendo as ostras atopou, sabedes que atopou nas ostras? Bueno, aquí todo o mundo diría, pois unha perla. Pois non, porque o meu avó perlas tiña, bueno, que abríase a porta da casa e veña perlas, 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 perlas. Era unha maravilla. Pois a cousa que atopou ali na ostra foi a cara de Xesús. El, bueno, quedouse así como emocionado, deulle así medio vaído, pero pouco, porque el sempre foi un home moi forte, así que o que fixo, colleu aquelo e foi onde o cura. Todo o mundo que coñeza ali a igrexa de Carril, sabe onde está, pois nada, el foi ali e díxolle, mira, Jacinto, mira que atopei. O cura quedouse pálido e díxolle, mira, Caoba, isto é un milagre. Quedaron así os dous, bueno, que facemos? O cura pensou e dixolle, mira, con isto tiñache eu que facer santo. Un santo á altura de San Roque ou calquer santo así potente da zona. Pero non me ves a iglesia. Entón, como moito, podoche facer beato. E o meu avó dixo, non, beato non, porque a min eso de beato non me vai, sabes, eso quedo como estou. O cura dixo, bueno, pois mira, Caoba, quedas como estás. Levas o milagre pa casa, aí, pois nada, o gardas, e xa sabes que isto vai che traer moita sorte, xa tes sorte, pero vais ter moita máis, e ademais vas traer sorte o que? A vila. Así que mira, non eres santo, pero vai ser todo ir para mellor, para mellor e para mellor. Pero mantén en segredo, porque isto, claro, xa sabes que a xente podeselle ir da cabeza e, bueno, a cousa foi así. Mantivos en segredo, bueno, o que meu pai e a miña avoa, claro, sabíano, pero non se dixo nada. Ata fai 2 anos que meu pai díxome isto, e eu, claro, quero que o segredo pois saia á luz, porque isto foi unha cousa moi importante que pasou. Así que nada, cando poidades sair da casa, pasades por Carril para sentir esa resonancia do milagre. Veña, un bico grande.